Imos adiante neste tempo de actualidade dende Santiago de Compostela para toda a nosa ampla área de influencia. 30 concellos, 9 comarcas, tamén no Barbanza. Por certo, este sábado 22, chova ou non chova, vai haber unha manifestación que se prevé sexa multitudinaria, onde se vai alzar a voz contra Altri. Xa se fixo este fin de semana, xa estivemos en Arzúa, xa estivemos en diferentes lugares con esas protestas, manifestacións. Bueno, pues de novo esa convocatoria do sábado 22 a partir das 12 na Pobra do Caramiñal. Antonte, bueno, nestes días todos os alcaldes do Barbanza fixeron un comunicado, unha rolda de prensa conxunta de que apoian, de que van a acudir a esta protesta. Falaremos deste e de outros moitos asuntos. É a primeira vez que nos visita, xa coincidí con el en varias ocasións. A última, penso que en Ames, nesa xuntanza de moitos alcaldes reivindicando pois esa gratuidade da AP9, sobre todo en tramos que teñen que ver pois coa unión de Padrón con Santiago de Compostela, ou Barbanza con Santiago de Compostela. Alcalde de Boiro, benvido a este estudio, José Ramón Romero. Moitas gracias, bos días. Parabéns, que sei que pai, parabéns por isto de José. Pois moitas gracias. O celebra, sí. Bueno, sí, de aquela maneira. Toca mércores, sí. Pero bueno. Alcalde, xa que falaba con este asunto do tema Altri, onde Boiro tamén se engade pois a esa protesta que vai ter lugar o sábado 22 aí o carón, na Pobra do Caramiñal. Como é o alcalde este tema Altri que tanto está ocupando? Pois a verdade é que, bueno, aí estaremos porque temos que defender os intereses dos nosos veciños e as nosas veciñas, non? Por moitas circunstancias, unha e principal delas é porque nos abastecemos o suministro de abastecemento de agua de Boiro ven tamén do Ulla. Eso por un lado. Por outra parte, porque temos as grandes industrias conserveiras onde representan o 60-70% de produción de toda España conserveira que tamén se nutren de agua do Ulla, non? E en terceiro lugar tamén polo sector do mar, non? Quer dizer, Boiro depende moitísimo do sector do mar, do tema do marisqueo, do tema do mexillón, e bueno, aí creo que son tres factores potentísimos para defender os nosos veciños e veciñas de Boiro, non? Non estamos en contra da industrialización de Galicia. Creo que temos que crear máis industrias, pero sempre dentro duns parámetros medioambientales, non? No caso de Altri, o primer proxecto que se presenta de fibra textil non é o mesmo proxecto que estamos falando da actualidade, non? Entonces nós temos que, por un lado, pois defender os intereses dos veciños e veciñas de Boiro e tamén da comarca, e por outro lado, pois bueno, pois oye, que industria sí, pero sempre cubrindo uns parámetros de sustentabilidade, non? Pois aí estaremos, cubrindo esa protesta cos nosos micros e coas nosas cámaras o 22 na Pobra do Caramiñal. Outro asunto, e depois xa falaremos máis polo miúdo do máis estrictamente local do Concello de Boiro. Queremos coñecer o traballo do alcalde do Grupo de Goberno para mellorar a calidade de vida dos boirenses, pero tamén outra cita onde tamén vos sustacedes todos os alcaldes do Barbanza, tamén o Concello de Ames, entre outros, pola AP9. Que se pide ou que visión ten o Concello de Boiro co tema da AP9, alcalde? Bueno, pois a AP9 é a arteria principal de Galicia, non? É que cruza de norte a sur pois toda a franxa costeira de Galicia. Para nos ten unha importancia moi grande, non? Estamos falando das industrias que temos, que necesitamos unhas boas comunicacións. Temos, gracias a Dios, unha autovía, unha arteria principal de salida da nosa comarca hacia a AP9 e, bueno, o que nos falta é ese último tramo, non, que sea gratuito, non? Sobre todo a conexión de Padrón hacia Santiago, non? Para nós é estratégico, é fundamental, porque si é verdade que non só a nivel industrial, sino tamén a nivel particular, veciños e veciñas de Boiro, do Barbanza, se están desplazando diariamente á capital de Galicia. Para nós é fundamental, non? Colle o bastón de mando José Ramón Romero, coa intención que no discurso de benvida todos os alcaldes soen dicir o mesmo, traballarei con moita ilusión, con moito esforzo, mellorarei, pero depois hai que materializalo. Quedou tempo a facer neste corto, entendo, co tema burocrático período que levamos?
Pois a verdade é que lle pedemos un cambio a Boiro, solo basta ver, non? E Boiro hoxe por hoxe está de moda, non? Está sendo un dos principales concellos non só da comarca con maior proyección de futuro, sino un dos principales tamén da provincia da Coruña. E iso é un traballo arreo que vemos facendo desde o ano 2019. Todo o mundo, bueno, cando falo con, sobre todo, xente de fora, pois ve un cambio estes últimos anos en Boiro, non? Sobre todo a mellora dos servicios, non? Nos entendemos a mellora de servicios como a mellora de calidade de vida dos nosos veciños e veciñas, non só veciños e veciñas que viven habitualmente en Boiro, sino tamén... Cantos son, alcalde, máis menos, preto o padrón? 19.000 habitantes, aínda que, bueno, a estimación que nos temos é superior, pasamos dos 20.000 de xente que está vivindo de forma permanente en Boiro, pero que non está empadronada, non? Esa é a barreira que temos que pasar dos 20.000, porque a nivel económico pois sería notase moitísimo. Ao final estamos dando servicios a máis de 20.000, pero cos ingresos dun pobo de menos de 20.000, e iso se nota, aínda que si é verdade que económicamente vamos moi ben. Nos cando entramos no goberno, a deuda vida do Concello estaba nun 40 e pico %, casi preto dun 50%, e esta mesma semana fixemos a liquidación do 2024 e temos a deuda viva un 23%. Rebaixamos máis da mitade a deuda viva. Financieramente, Boiro está moi ben, pero temos que seguir traballando, non só reducindo a débeda, que é un dato obxectivo, non? Que pasamos dun casi un preto do 50% a este último dato recente dun 23%. Despois de facer esta liquidación, vamos a ter un remanente de máis de 1 millón de euros deste ano, e, bueno, eso non quita que tuveramos que subir o IBI, non? Subimos o IBI ten un diferencial entre un 0,40 e un 1,3. Boiro tiña no seu momento un diferencial dun 0,40 o máis baixo, e o que fixemos o ano pasado é subilo a un 0,50, porque era a media de Galicia, non? Por que subimos o IBI? Porque non queremos frenar a capacidade de crecemento, non? Cada vez vemos que os concellos estamos moi atados económicamente, porque estamos asumindo servicios que non son servicios da nosa competencia, municipais, e claro, eso que vai facendo é mermando os servicios que temos dado. Entón decidimos subir o IBI para iso, para non perder e frenar a capacidade de crecemento. Eu creo que é acertado. Este esforzo os ciudadanos é moi pequeno, aínda que se fala dun 20%, estamos falando que un recibo medio pode subir 50 euros ao ano, e para o Concello, pois, oye, é unha gran axuda para seguir prestando eses servicios de calidade. E non só os servicios de calidade nos núcleos urbanos, sino tamén nos núcleos rurais. Cal é o motor económico? De que vive Boiro? Cal é o que tira precisamente do carro para seguir adiante? Bueno, sobre todo a industria transformadora de produtos do mar, non? Non só o sector primario de extracción do mar, o sector bateiro, mariscadores, sino tamén a industria de todo transformado de produtos do mar. Eu creo que temos unha gran dependencia. Boiro tamén ten un gran potencial comercial, cada vez vemos que máis comercios se están abrindo en Boiro, así como en outros cada vez cerran máis. En Boiro cada vez abrimos máis. Basta ver unha entrevista que lle fan ao presidente da Asociación Boirense de Empresarios esta semana mesma, non? Donde di que os locales que abren cada 2 por 3 en Boiro, non? Porque é unha boa noticia, di textualmente, se queres abrir un local comercial, ven a Boiro, porque e é verdad, non? Porque yo dicía antes, Boiro está de moda, non? Está de moda durante todo o ano, pero está de moda especialmente no verán. Hai que decir que non sei se doblará, pero visitar Boiro no tempo do verán é un reclamo turístico importante. Tamén, pois eso, valga a redundancia, tamén importante dentro do contexto económico, non? Sí, estamos vendo que ano tras ano pois vamos subindo os niveles turísticos, non? Cada vez temos máis xente que en épocas estivales nos visitan. Sí, estamos facendo un gran esforzo para que non sea solo na época estival, sino ao largo do ano, e estamos vendo que estamos pouquiño a pouco cumprindo ese obxectivo, non? E, bueno, porque ademais do tema industrial e o tema comercial, apostamos muitísimo polo traballo, pero tamén temos as opcións de ocio, non?
a nivel deportivo e a nivel cultural, non? Temos un tecido deportivo moi potente, por máis de 40 clubs, donde se xeneran moitísimas actividades, e aí tamén hai un turismo deportivo, non? E estamos apostando tamén por ese turismo deportivo. 40 clubs? Sí, 40 clubs. Sí, a verdade é que o Concello de Boiro a nivel deportivo fai un esforzo económico moi grande, e eu vou dar un dato objetivo, supón un 10% do presuposto. Quer dizer, Boiro está neste momento invertindo un 10% do presuposto en deporte. Para nós creo que é prioritario o deporte polas ventaxas que ten. Acabo de dicila, que tamén hai unha economía detrás do deporte, pero tamén hai esos rapaces, sobre todo apostamos polo deporte base, non? Porque lle dan unhas disciplinas, uns valores aos rapaces que lle van a servir no seu día a día agora cando sean adultos, non? E por outro lado, pois a actividade física pois redunda favorablemente na nosa saúde. Entonces son tres características, por iso estamos apostando polo deporte. E tamén polas entidades culturales, non? Ten unha rede cultural moi grande, e estamos tamén apostando polo turismo cultural, con bailes, música de tradicional, e creo que o estamos conseguindo, e temos a joya da corona, que é o Pazo de Goiáns, non? Unha instalación que se estaba mermando co tempo, que estaba a punto de arruinarse, e menos mal que chegamos no 2019 e rescatamos esa xoia da corona e poñela en valor, e está sendo buque insignia a nivel turístico e a nivel cultural. No ámbito comercial, goza de boa saúde o Concello de Boiro, con políticas que facilitan, con movimento que facilita que o comercio abra, pero no caso de medianas, grandes empresas, hai solo industrial, como se ve? Isto é algo individual do Concello de Boiro? Podese traballar dunha maneira conxunta para algo comarcal, zona do Barbanza? Porque é algo que supoño será de interese, claro, que a industria recaia aí. Sí, a ver, nos fixemos unha aposta estes últimos anos na promoción económica, non? Sobre todo, sabemos da importancia, como dicía antes, do que é generar traballo, non? Eu sempre digo que un pueblo onde hai traballo é un pueblo vivo, un pueblo onde non hai traballo é un pueblo morto, non? Para iso, para iso que creamos un centro multidisciplinar, que é o Centro de Formación o Viveiro de Empresas no Polígono Industrial, donde cada vez máis temos máis importancia na creación de emprego, non? Neste momento, pois, lle podo dicir que estamos traballando con 4 AFDs, accións formativas para desempleados, ao mesmo tempo, cada unha ten 15 alumnos, temos un programa integral de empleo con 100 personas, e depois temos 3 obradoiros, un obradoiro de forestal, un obradoiro de carpintería, e temos un de garantía juvenil de sistemas informáticos. Os obradoiros, antes o estábamos facendo nós solo como Concello, agora están participando o Concello da Pobra e de Rianxo, e ao final están pasando por este centro preto de 400 personas ao ano, e a verdade é que está funcionando ben, porque os resultados témolos aí. Temos preto dun 70% de inserción laboral de todo o alumnado que pasa por aí. Eu creo que ese labor hai que facelo, e outro labor é a ampliación do solo industrial, non? Boiro, pois, xa ten ocupado un 90% do solo industrial, a venta está vendido o 100%, pero xa ten edificado o 90%. Xa levamos tempo traballando nesa ampliación do polígono, xa temos un anteproxecto, estamos falando de máis de 600.000 metros cuadrados, e levamos tempo xa traballando da man da Consellería de Industria mediante as zonas de aceleración de proxectos industriais. Está moi avanzado, e eu creo que, estou convencido que nesta legislatura vamos a empezar co novo polígono industrial, quer dizer, con esa futura ampliación do polígono industrial de Espiñeira. Podo dicir que cada semana se están poñendo en contacto empresas en contacto co Concello. Como vai, esta mesma semana, o luns, estuve cunha delas que ten, que invertir máis de 7 millóns de euros, e necesita solo industrial. Para iso estamos luchando, e creo que é un dos factores principais que temos que cumplir nesta legislatura, entre outros.
antes de que cheguen as próximas eleccións, polo menos deixalo encamiñado, senón xa comezado a conseguiro, non? Sí, nos a intención é que empecemos xa cas obras dentro desta legislatura, e se non conseguimos empezalo, sí ou sí, no 27 ten que estar iniciando. Vostede con bastón de mando xa para continuar. Exactamente, ¿no? Para terminalo. Vivenda, alcalde, a intención de vostede neste tempo de legislatura e construción de vivenda, bueno, que facilite tamén o superar os 20.000 habitantes, o que suporía pois maior orzamento para poder facilitar políticas de a cidadanía, tema vivenda. Sí, pois mire, a verdade é que dicía que somos un dos concellos con maior proyección da provincia de Coruña, e por non ser osado, é dicir, de toda Galicia, porque sí que pensamos en todo, non só en plan industrial, non só en creación de emprego, formando a xóvenes para cubrir esas necesidades que teñen hoxe por hoxe as empresas, sino tamén na vivenda, porque todo vai da man, non? Vai vivenda, vai formación, vai traballo e vai chan industrial. Bueno, nós cando chegamos ao goberno no ano 2019 había aprobado un plan parcial que estaba prácticamente parado desde o ano 2013, volvémolo a reactivar. Hoxe por hoxe lle podo dicir que este ano vais a haber proxecto de urbanización e estamos falando que na mellor zona de Boiro se van a crear 1.000 vivendas, xusto onde está a piscina, onde está a Avenida da Constitución, hacia o mar, esa bolsa de terreo que están as pistas de pádel, non? Sí, efectivamente. Esa zona, sí. Sí, pois nesa zona, toda en primeira línea de praia, entre a Avenida de Barraña e a Avenida de Compostela. Sí, hai uns solares aí importantes. Bueno, pois aí están proyectadas 1.000 vivendas. 1.000 vivendas aí nesa zona. E este ano vamos a ter xa o proxecto de urbanización. Como eu dicía, estaba parado desde o ano 2013, estaban sin escriturar as parcelas, non é verdade que non dábanos crédito cando chegamos no 2019 que ese proxecto, que é un proxecto de futuro para Boiro, estuvera paralizado, e nós no 2019 nos puxemos as pilas xa no mes de setembro, entramos en junio, en mes de setembro, xa estábamos mandando toda a documentación ao registro da propiedade de Noia para agilizar esos trámites, e a día de hoxe, pois nada, este ano encargaremos o proxecto de urbanización para encarar o ano 26, pois, bueno, con 1.000 vivendas máis en Boiro. En que réxime será esta vivenda, este conxunto de vivendas? Pois a verdade é que son parcelas privadas donde, bueno, privado. Sí, donde o concello sí que ten un porcentaje moi alto para zonas dotacionales deportivas, para zonas dotacionales zonas verdes, zonas verdes, pero son todos terreos privados. Conte que o rexistro do casco urbano de Boiro, que é o casco urbano, están inscritas 2.800 vivendas, e aí se van a crear 1.000. Estamos falando de un porcentaje importante, non? E estamos falando que hai unha carencia grandísima de vivendas, e Boiro ten esa oportunidade, non? Ten esa oportunidade de crear ahora de golpe 1.000 vivendas para crear chan industrial, e estamos formando xóvenes e tendo unha inserción de preto dun 70% nas empresas. Eu creo que temos unha proyección de futuro moi boa. Eso non quer dicir que nos podamos quedar dormidos, non? Pois falando co alcalde de Boiro da realidade do seu municipio, con José Ramón Romero, que hoxe nos visita, e depois tamén está o capítulo de obras, esa institución que vela porque todo máis ou menos este acorde, tamén no rural, como se traballa dende o Concello de cara ao rural, a mellora de infraestructuras, esas obras que moitas veces son menores, pero que dan solución aos veciños e veciñas. Se algo nos caracteriza deste goberno é traballar polo rural, non esas pequenas cousas que moitas veces hai gobernos que non lle dan esa importancia, e creo que ten unha importancia fundamental, sobre todo se queremos traballar para que se asente poboación no medio rural, non? Con servicios moi básicos, non básicos como o internet, bo alumbrado público, bo mantenimiento das estradas, limpeza frecuente de cunetas. Eu creo que estamos facendo ese traballo, fixemos xa dentro do ano 2019, eu creo que se está notando ese traballo. Si é verdade que estamos falando de 87 km cuadrados con moitos núcleos de población, e é verdade que non podemos atender a todos ao mesmo tempo, pero pouquiño a pouco estamos traballando polo rural, e creo que lle estamos dando
un cambio e sin perder de vista, como dicía vostede, pois as grandes obras. Non temos unha obra importantísimo que é a ampliación da Casa da Cultura, da cal recibimos unha subvención do Ministerio de Transportes, Mobilidade e Xencia Urbana para esa rehabilitación e ampliación da Casa da Cultura por un importe de máis de 1,5 millón de euros e, bueno, un orzamento de actuación de máis de 3 millóns de euros, non? Eu creo que ese é o buque insignia da cultura, é un edificio dos anos 80 que, bueno, que no seu momento pois cumpleu cas expectativas de Boiro en población e actividade cultural e que neste momento pois bueno, pois a actividade cultural tan grande que ten Boiro e a población que ten Boiro necesitamos pois unha obra máis grande, non? Quer dizer, unha infraestructura máis grande. Estamos falando que o auditorio vai pasar de 200 e pico plazas a 500 e pico. Un auditorio non só por era escaso, 200 plazas solamente, vai ser máis que duplicar. Sí, eran 284. Claro, o volumen de cultural que ten Boiro. Claro, eran 284 butacas e agora pasamos a 525. Xa non só por a ampliación das butacas, senón do escenario, non? Moitas veces nos víamos limitado a traer grandes actuacións porque o escenario non cumplía os requisitos mínimos para esas grandes obras teatrales, etcétera, etcétera, non? Eso tampouco descuidamos os centros sociales que temos noutros núcleos, non? Como pode ser en Cabo de Cruz, como pode ser en Abanqueiro, bueno, que estamos intentando rehabilitar pouco a pouco cada un deles, non? Demoslle un gran lavado de cara, bueno, porque metía agua e agora está en moi boas condicións o da Abanqueiro. Estamos aí tamén para empezar obras no de Cabo de Cruz, están agora neste momento os técnicos facendo un proxecto porque temos tamén un problema estrutural no tellado, tamén temos en marcha tamén a rehabilitación de cures, bueno, non queremos descuidar. Sí que é verdad que queremos ampliar a Cachada, pero sin descuidar tampouco os centros sociales dos núcleos rurales, non? E con ese barco, que cada vez que vou a Boiro, queda a imaxe de Benvida, que tamén está rehabilitado, non se me esqueza, alcalde. Sí. Que é o primeiro impacto visual que temos no Concello, sí, prácticamente. A verdad que bueno, é un guiño, non, ao traballo do mar. A verdad que, bueno, darlle as gracias ao veciño que nos donou este barco, porque o outro estaba en moi malas condiciones, aínda que é verdade que no 2019 lle demos un arranxo recién entrados porque xa estaba moi mal, pero bueno, a verdade que o deterioro era grande. Eu creo que agora este barco luce, estamos aí ultimando as últimas cousiñas que vamos a darlle esa guinda, vale, para poñelo máis bonito, e temos outra sorpresa tamén, outra sorpresa tamén para ali a entrada de Boiro, que esperemos que este ano estea materializada. Vale, que vai ser complemento. Sí, vai ser complemento, sí. Bueno, pues nada, nos deixa aí con gañas de coñecelo. Mañá hai pleno, alcalde, xa aproveito, pois se quere salientar algo do que se vai falar no pleno, e tamén un pouco esa, que quizáis o que pasa moitas veces dentro, esas liortas políticas es que as hai, non, a fiscalización, cal é o sentir que ten vostede da vida dentro da propia institución, pois cos grupos que teñen representación? Eu creo que o grupo está tranquilo, quer dizer, eu creo que os plenos de Boiro son dunha tranquilidade absoluta, quer dizer, creo que non hai grandes discrepancias, e é verdade que temos unha oposición moi vaga, teño que reconocelo. A veces se molle las pilas agora, alcalde. Sí, pois, oxalá, pero en cosas positivas. A verdade é que últimamente traballan un pouquiño máis, pero solo no negativo. Efectivamente, ten que haber fiscalización, pero bueno, ten que ser unha oposición constructiva. Que grupos hai na oposición agora mesmo? Pois nada, na oposición temos o Partido Popular, temos o BNG e temos a Boiro Novo. Boiro Novo. Bueno, porque se vayan poñendo as pilas, digo, alcalde, que de forma propositiva. Efectivamente. Eso. E no pleno, que puntos destacaría do que se leva mañá? Hai algo reseñable? Bueno, que son un montón de puntos. Eu estive lendo a orde do día e son un sinfín de puntos. Sí, propostas dos diferentes grupos, entendo. Sí, bueno, o Partido Socialista levamos 2 para que se vexa que tamén traballamos.
o Partido Popular, se non recordo mal, leva unha, Boiro Novo leva outra. Bueno, si é verdade que lle chamamos un poquinho, entre comillas, a atención, porque nos tildaban do último pleno de levar un solo punto, cando realmente, bueno, que decir, nos cando estamos na oposición, todos os plenos levábanos puntos. Creo que escoitaron a mensaxe, eu creo que fun claro e lle dixen que se puxeran as pilas, que se puxeran a traballar en prol positivo de Boiro, porque levan 2 anos pois moi vagos, non? Sin apenas propostas e nada, solo en cousas negativas que non teñen máis recorrido de que facer ruido, non? E solo con bulos e con mentiras. Pero bueno, visto estos datos, a verdade que son plenos moi tranquilos, basta velos porque os facemos en streaming e son moi tranquilos. E xa derradeira, anos co bastón de mando, Horizonte 2027, ten pensado algo? Que lle gustaría, que non lle gustaría? O que diga o partido, que é o que me vai dicir, todas estas cousas, non? No, seguir traballando como estamos traballando arreo para ter un boiro mellor e o tempo dirá onde teño que estar, non? Gustaría seguir sendo alcalde? Home, pois naturalmente que sí, para min é un orgullo e un honor ser o alcalde de Boiro e me gustaría, como non, continuar, non? Solo o tempo e os veciños dirán si é necesario que continúe ou non. Eu sigo traballando, seguirei traballando como hasta ahora duro, porque o Boiro que collemos no 2019 e o Boiro que estamos agora no 2025 é un Boiro totalmente diferente, un Boiro moderno, un Boiro proactivo, un Boiro industrial, un Boiro con moita enerxía e aí vamos a seguir, non? Hai unha obra tamén importante que vamos a facer agora, que estamos agora en proceso de licitación, que é o campo da mina, o campo do Sporting de Lampón. É verdade, vía comunicación aí. Sí, con un orzamento de máis de 600.000 euros, un campo de fútbol que vai a dar servicio non só ao Sporting de Lampón, sino a todos os clubes e sobre todo os rapaces do noso municipio, con outro campo de erva artificial, non? Neste momento temos 3 e este sería o 4º campo de erva artificial que ten Boiro e que seguiremos traballando para que haga máis infraestructuras deportivas e sobre todo recalcaría o traballo que se fixo desde o ano 2019 na recuperación das infraestructuras deportivas que estaban en moi mal estado. Poño de exemplo a piscina municipal e o pabellón da piscina municipal, onde invertimos máis de 1 millón de euros dentro do 2019 para poñela a funcionar, porque o deterioro era brutal. Era para chegar, cerrar e, non só a nivel de saúde e seguridades, era para precintala. Aproveitamos o tema da pandemia para cerrala, facer as actuacións e hoxe por hoxe temos unhas instalacións no parque na instalación da Cachada deportiva moi boas, non? E estamos pendientes agora de acabar a última obra. Vamos a traballar para que estes 2 anos que quedan de legislatura sea visible, que é crear as aulas multideporte na propia instalación deportiva da Cachada. Pois quedaba eso pendente de destacar. Voulle facer a última pregunta, alcalde. Dende a perspectiva que temos agora mesmo da situación na que estamos Santiago de Compostela, esa problemática que vive o seu partido a nivel local, ten algunha opinión, pasa palabra? Como se ve tamén dende a perspectiva periférica, non? De onde está a problemática? Bueno, pois todo o que sean confrontamentos pois con tristeza, non? Con tristeza, espero que o partido, tome as medidas que teñan acertadas. Estamos falando de persoas e a min por encima de todo en política poño por encima as persoas antes que os partidos. A verdade é que tanto por unha parte como por outra, pois a verdade é que non deben de estar pasando moi ben. Por un lado, os compañeiros que están nesta situación e por outro, o partido tomando esa decisión, non? Espero que se arranxe o antes posible e para ben de todos e que ao final volvamos a senda do diálogo e non da confrontación. Pois, alcalde, vémonos o 22, neste caso non en Boiro, vémonos na Pobra, estará ali presente, non? Nesa protesta. Por suposto, sí. Graciñas por vir a contar parte do moito traballo que dende o grupo de goberno está realizando xa
cun bagaxe dende o ano 2019 e con esta legislatura aínda moita por diante, con moitos titulares, con moitos asuntos que nos deixou. Graciñas, alcalde. Moitas gracias. Grazas.